O que hoxe coñecemos como Pórtico da Gloria non se pode entender sen a súa fachada orixinal, aberta ao occidente, e que co paso dos séculos quedaría substituída pola actual do Obradoiro. Nela, o mestre Mateu completou o discurso iconográfico plasmado no seu proxecto. Podemos coñecer parte do seu aspecto grazas ao debuxo realizado no século XVII polo Coengo Vega e Verdugo, así como polos estudos máis recentes, especialmente os realizados polos profesores Otero Túñez e Izquierdo Perrín. Esta fachada situábase entre dúas robustas torres e estaría conformada por un grande arco central e dous laterais máis pequenos. Sobre eles abríanse espléndidos rosetóns. Varios restos desta fachada poden verse hoxe no museo no Espazo Mestre Mateu. Na portada, varias estatuas columna, representando posiblemente personaxes do Antigo Testamento, completaban o discurso iconográfico de todo o conxunto.